atalaya dos números que lle impiden, desde logo, ver a realidade cotía. Unha realidade cotía que se viste de persoas, vístese sobre todo de persoas e de causas, causas que provocan eses sinistros. Eu non escoitei nada sobre a causalidade, sobre os remedios para evitar precisamente que existan esas causas. E sobre todo non escoitei nada sobre as consecuencias, porque despois deses accidentes, deses sinistros, as persoas con secuelas merecen unha atención integral por parte da Administración Pública e as familias das víctimas mortais tamén. E non escoitei absolutamente nada na súa intervención, polo tanto, debe vostede vivir nunha atalaya. A miña intervención vou na situar entre eixos. Comezarei cos números, como fixo o goberno de dereita, sen que signifique que me sitúe no lado escuro da forza, por suposto. Despois irei as causas, algunhas das causas que entendemos que están subxacentes na sinistralidade, e finalmente falarei do importante que son as persoas, das familias, das víctimas mortais e das que quedan con secuelas, algunhas delas moi grave, e das súas familias e do apoio que reciben por parte da Administración. E o que non vou facer é o que fixo vostede, porque para mí son galegas as persoas que circulan polas redes da autonomía, como as que circulan polas da Diputación e, sobre todo, as que circulan polas do Estado. Son todas galegas e, polo tanto, merecen a súa atención tamén todas esas persoas que teñen accidentes sinistros nesas estradas. Por moito que vostede bote balón fora, seguramente para ocultar que Galicia é a terceira comunidade autónoma de todo o Estado en sinistralidade. 98 mortes no 2013, datos provisionais, ainda non definitivos, pero dados polo delegado do Goberno de Galicia, Samuel Juárez, outro día, que sinalou que no 2013, en 86 sinistros mortais, houve 98 mortes. 98. É certo que disminuíu, pero os números tamén hai que situálos nun contexto. Por exemplo, houve menos sinistros, pero máis mortes en global nos sinistros. Outro dato preocupante dentro do clima negativo xeralizado: no mes de novembro de 2012 había 3 sinistros para 3 mortes, mentres que no pasado ano, no 2013, foron 8 sinistros para 10 mortes, duplicándose a incidencia negativa do mes de novembro. Un dos meses máis trágicos para a seguridade viaria, segundo balanzo que presentou o propio delegado do Goberno en Galicia. E haberá que estudar as causas, a máis das que vostede lle atribúe a conduta humana. Vostede di que é un mito do tempo. Mi má, será un mito, pero aquí levamos 5 ou 6 meses de choiva, seguramente, e non terá nada que ver ese mito co estado en que están vostedes deixando as estradas, que xa non teñen firme, que xa non as rodas xa non dan amarrado e un baixe da estrada por nada. Eso non ten nada que ver. Aquí a choiva é un auténtico mito e debe ser unha lenda. E penso, ademais, que o estado das estradas deberá ter algo que ver se temos en conta que os datos indican que o 86% dos sinistros se dan nas vías convencionais. E outro dato que lle debe facer pensar, xa o dixen antes, Galicia é a terceira comunidade en sinistralidade, en vítimas mortais. E haberá que preguntarse, polo tanto, os resultados do plan de mobilidade e orientación viaria estratégica e do plan de seguridade 2011-2015 que acaba vostede do que acaba de fachendear, presumir, e do que, certamente, como xa dixo a compañeira do Bérega, pois nos faltan os datos. Os datos e faltanos transparencia, porque aquí, para calar, un pode facer as procuras de ir tanto a delegado, bueno, tanto ao Ministerio, tanto na súa página, pois non aparecen os informes que realmente necesitamos para poder realizar o noso traballo. Repetimos, estamos ante un drama cotián, e non exaxera este deputado se consideramos que no Estado cada día morren 5 persoas. Cada día. Ben, poderíamos facer unha filosofía. Vostede falou dos aparcadoiros disuasorios como un mantra que efectivamente xa repiten, pero desde logo nos preguntámonos onde os están situando vostedes eses aparcadoiros disuasorios. E despois, se teñen pensado conectar eses aparcadoiros disuasorios de forma eficiente, eficaz e de forma útil para a cidadanía, para que precisamente o coche permaneza ali e que nos podamos desplazar aos centros de traballo, que nos podamos desplazar do noso fogar a ese centro de traballo. Eso é o que importa, porque se os aparcadoiros disuasorios se poñen despois de que un percorra 15 km na entrada dunha cidade, para nós iso non sirve, porque o desplazamento é o traxecto, é onde está o perigo, o traxecto.
Non chegaron á cidade e deixaron o coche para que é certo que o centro este desconcesionado, pero nos entendemos que un transporte público de calidade debe artellar o territorio. Eso significa chegar aos lugares de traballo, dos lugares da vivenda, que sabemos perfectamente o sistema capitalista cada vez se emperra en distanciar cada vez máis. Por lo tanto, non se pode desvencellar a sinistralidade das políticas públicas de movilidade e da intermodalidade. Iso é un erro, un tremendo erro. Vostede non falou, por exemplo, da repercusión da suba das peaxes nas autoestradas e o conseguinte desvío de vehículos para as nacionais, para as outras vías, que lóxicamente se consideramos, ademais, como está a nacional que ven entre Santiago e Coruña, onde xa algúns din que hai máis de 600 baches, como se fora un xogo xa isto para contar os baches, pois nos preguntámonos cando pensa actuar e impoñerlle o exixirlle o seu goberno amigo do centro, deste estado, que actúen, que non recurten máis, porque un 54% nunha serie de anos menos en recursos, pois lóxicamente, pois nótase. E o padecen os conductores, o padecen os peóns, o padecen os ciclistas, dos que, por certo, como diría despois, vostede non falou ni mencionou nada. Por lo tanto, a nós non nos tranquiliza toda a súa verborrea, todo o contrario. Por exemplo, se existise unha rede de transporte público para o desplazamento da mocidade a zonas de lecer, evitaríamos que precisamente a franxa entre 15 e 25 anos, que son a causa de morte en mozos máis alta, é dicir, os mozos de 15 a 25 anos morren por sinistros máis que por calquera outra causa. Por lo tanto, vostedes deberían deseñar políticas públicas a ese respecto e non escudarse precisamente nos supostos gastos que ocasiona pois un noitebús, etc., etc., sino que debe fomentar precisamente que o transporte público sirva incluso para que a mocidade non teña que morrer en accidentes de tráfico. É necesaria unha sinalética viaria clara que non dea lugar a confusión o conductor ou conductora. Iso está totalmente, necesita claramente un, digamos, un lavado completo. E vostedes, desde logo, pues, non vexo que estean polo labor. Existen suficientes pasos de peón nas estradas que cruzan unha localidade determinada, dividen de forma abrupta e perigosa os espacios cotidianos dos veciños e veciñas, ou medios alternativos para superar esa estrada. Existe luminosidade ben orientada, axeitada, que non cegue conductores en días de choiva, para que os pasos de peóns de todo tipo de vías, incluídas urbanas, sexan ben visibles. Pregunte aos conductores, pregunte. Porque, desde logo, e os ciclistas? Os ciclistas aquí, pois, lóxicamente, igual que os peóns olvidados. De feito, hai moitas administracións que non envían os datos de vítimas non mortais de ciclistas. E quedan con secuelas. Pero non sabemos, non se sabe, non temos os datos oficiais e, polo tanto, nos vemos na imposibilidade de poder facer algo. O que sí queremos dicir é que cumpre unhas normas claras de convivencia circulatoria e non facer caer inmediatamente que hai un ciclista implicado o presuízo, o estigma de que o culpable xa é o ciclista, porque parece efectivamente que as estradas son únicamente para autos de motor e os ciclistas e os peóns temos que facer o que podamos porque non temos ni siquiera por onde circular. Por lo tanto, vostede ten que traballar aí. E as persoas, vou acabar, porque este tempo xe foi xe algo rápido, as persoas son o esencial en todo isto. Non son víctimas en facial e cada vez que se dá un dato estadístico convertese en algo deshumanizado e en vostede converteuse en algo deshumanizado. Foi unha retaíla de números para realizar clasificacións de todo tipo onde non aparece a dimensión realmente trágica e humana de todo isto. E afirman as propias víctimas que non temos nomes porque non morremos todos xuntos. Claro, é triste porque semella que un, dous ou cinco mortes no día en todo o estado non son unha traxedia. E eles mesmos entón comparan a súa traxedia co desgraciado accidente ferroviario de Angrois e o aéreo de Spanair, porque se sinten desleixados, síntese abandonados, e isto, desde logo, deberá facer reflexionar a súa administración, a Xunta de Galicia, que debe ser encargada de velar e garantir a debida atención integral ás víctimas da sinistralidade viaria ás súas familias. Non existe un protocolo claro que sirva para orientar de forma sinxela as familias desde o primeiro momento. O que creou o Ministerio, a subunidade de atención ás víctimas, está ben, pero simplemente ten unha función informativa.
E, por lo tanto, ademais, quedan soas as persoas, porque poderíamos falar de relatos humanos. Teño aquí un, o dunha nai, que o seu fillo morreu nun accidente e o amigo del quedou en coma. Pois ben, as presións que tiveron que padecer por parte das compañías aseguradoras para que non foran a xuízo. E unha loita que se durou durante 7 anos e medio, a loita de Xanai, para reparar a memoria do seu fillo parecido, ou ver como o amigo permanecía en coma durante 3 anos, e durante 3 anos a chantaxe dunha empresa a través da compañía aseguradora para que non seguise coa denuncia. Están soas as familias, e esas son secuelas, son consecuencias destes accidentes, destes sinistros. E aí a administración pública ten que actuar. Díganos que está facendo vostede a ese respecto. Como actúa a Xunta de Galicia para velar que as persoas, as víctimas, as familias reciban unha atención integral despois dun sinistro? Díganos. Non nos mencione números, non mencione aparcadoiros disuasorios que están desconectados da realidade, non mencione nin diga como nos orzamentos que van facer 3 carrís bici. Preguntámonos como, espero que non sexan como que se fixo algún día en Santiago, que non hai uso porque aparece no medio da nada e non está conectado a nada, ¿eh? E entón eu espero que realmente pensen nos peóns, pensen nos ciclistas, pensen realmente en que por riba das estradas circulan autos de motor, para que vostedes arranxen o calamitoso estado das estradas, porque vostedes non poden presumir absolutamente de nada. E desde logo vostedes o que fixo aquí foi, desde a súa atalaya numerolóxica, dibuixar unha Galicia que é irreal e desde logo non é un mito que está chovendo. Moitas gracias, señor Rojas.